ano, se o tempo permite, que esperemos que sí, vai a ser na Beira do Sil, despois de moitos anos que non o podemos celebrar. Fai 2 anos foi aquí na Praza do Concello, o ano pasado foi no Campo da Festa. Vamos a cruzar os dedos de que sexa na Beira do Sil. Como todos os anos, é unha feira que se centra nos produtos gastronómicos, tanto do norte de Portugal como de Galicia, que veñen produtores de todas as partes. Son produtos que están casi todos vencellados ao ámbito rural, cunha calidade e unha garantía de orixe que non atopamos nas grandes superficies, que creo que iso é un dos elementos identificadores desta festa. Este ano temos 3 pilares: a gastronomía, a cultura e a música. Pensado para que a xente poda disfrutar do espazo desde a mañá hasta a noite, podéndose quedar incluso aí a comer. Despois explicarei todos as patas que ten esta feira. Teremos 22 stands, 19 de gastronomía, un de cosmética, que é unha novidade que nunca tivemos cosmética nesta feira, e 3 de artesanía. Teremos tanto queixerías como aceites, licores, viño, delicateses, embutidos. En artesanía teremos madeira, arte e cerámica. En canto ás actividades, vamos a empezar por as actividades gastronómicas. Volven as catas do SIL, que non as podíamos facer porque non tiñamos o SIL, que non o podemos facer hasta este ano no paseo fluvial. Teremos 2 catas dirixidos por Mercedes González, e serán o sábado as 2, unha ás 12 da mañá e outra ás 7. Serán dun prezo de 5 euros, e despois para apuntaros, temos un número de teléfono que se facilitará ca información. E despois o domingo teremos un show cooking, que será tamén ás 12 da mañá, dirixido por Belén, de Grupo Vallelongo. O eixe deste show cooking será o allo negro. Tamén será dun prezo de 5 euros e o número de teléfono que se dará despois. Tamén teremos despois, na parte de arte artística, por chamalo desta forma, os obradoiros, que serán 4 este ano. Os do sábado será o primeiro ás 11 da mañá, será a voltas co barro, que como o seu nome indica, será de barro con ceniza de papel. O número de teléfono que daremos despois, e tamén se podrá apuntar un no propio stand. O outro obradoiro do sábado será ás 5 da tarde, será de perfumes naturais con Bien Natura, tamén para apuntarse ali no propio stand. E o domingo teremos tamén outros 2 obradoiros. O primeiro será Corpos Múltiples, con Deca Creacións ás 11 da mañá, apuntándose no stand, e despois Fai o teu propio queixo, con Queixerías Monteceo ás 5 da tarde. Outra das patas que temos nesta feira é a música, que tamén pensada para que haya música durante todo o día, tanto o sábado como o domingo. Comenzamos a inauguración da feira ás 11 da mañá co grupo Abertal, de aquí de Valdeorras, e seguimos con unha sesión vermú a 1 da tarde con The Rockens, que, este é un concerto do programa Terrasón, daqui da Concellería de Cultura do Concello do Barco. Despois, pola tarde, teremos de 7 da tarde ás 9 DJs no SIL, tanto o sábado como o domingo, e o sábado contaremos con DJ Repugnante. Terminamos xa o día do sábado ás 9:30 con La Disquetera. O domingo tamén teremos unha sesión vermú tamén do grupo do programa Terrasón, con carta de ajuste, e terminamos con DJs do Nosil ás 7 da tarde con DJ Carallán. Outra das novidades desta feira é que, pensando que vamos a facela na Beira do Sil, pensamos en facer un concurso de debuxo, debuxando no Sil, con Eva de Mundo de Popitas. Será para todos os públicos, tanto para nenos como para adultos. Daremos os materiales, serán durante todo o día do sábado, en diferentes horarios, dependendo das categorías, e despois, o domingo, premiaremos os mellores debuxos. Os visitantes serán os que voten as obras, e o xurado estará composto por os propios artesáns participantes na feira. E por último, teremos un stand tamén para promocionar a poesía valdeorresa,
baixo o lema Poesía frigorífica. Participarán poetas de todas as idades, tanto máis veteranos como máis novos, e os visitantes, para conseguir un pequeno imán para a neveira, responderán preguntas sobre estes poetas. Bueno, pues como vedes, esta feira ten de todo. Moi ben.